Apenas unhas palabras de entrada para decir que o Ateneo de Santiago quere expresar nesta sesión de hoxe a súa permanente vontade de achegarse a nosa cultura ao longo da súa programación, a realización de actividades diversas que nos abran ao mundo e que nos traian o mundo, sumándonos así unha vez máis á celebración do Día das Letras Galegas nunha perduranza anual dedicada nesta ocasión ao noso excelente poeta Xosé María Díaz Castro, autor, entre outros textos, do poemario fundamental que titulou Nimbo. A profesora Pilar San Pedro, membro da directiva ateneísta, nos últimos anos desenvolveu un eficiente traballo no centro docente Poeta Añón de Outes e unha actividade cultural moi diversa, porque é unha muller que é unha verdadeira axente de dar a conocer a nosa cultura. Vai ser quen ha seguido abrirá as portas ao saber literario e a disertación de Armando Requeixo, profesor de lingua galega e literatura no ensino medio, tendo desempeñado tamén labores docentes no Departamento de Filoloxía Galega da Universidade de Santiago de Compostela. Precisamente, hai uns 3 meses, defendeu con grande éxito a súa tese de doutoramento sobre a poesía en galego de Xosé María Díaz Castro, estudo e edición crítica. E agora, como nos sinalará Pilar San Pedro, o ensaísta de brillante obra Armando Requeixo nos ofrecerá, baixo a designación de Xosé María Díaz Castro, Nimbo de Luz, unha fonda aproximación ao xa universal poeta das terras mindonienses, esa pequena patria na que a fermosa fala tamén se fixo literatura. E voulle deixar a palabra a Pilar San Pedro para que ela xa abra definitivamente esas portas a coñecermos ao mesmo tempo que Armando Requeixo e o seu traballo moi intelectual, conozamos tamén a persoa e a obra de Xosé María Díaz Castro. Isto todo non sigo porque hoxe veño dai do sanatorio e estou un poucas condicións, así que ben, acabamos de celebrar as Letras Galegas, pero ese día é só a lembranza, o símbolo do que deben ser todos os días do ano. Este é o ano de Díaz Castro, un poeta non demasiado coñecido, polo menos ata este ano, non? Un poeta de un só libro e dun gran poema, Penélope, un poema que hai un momentiño se estaba escoitando aí na voz do poeta, justamente antes de que fora musicado por Fuxan os Ventos. Só por ese poema, por ese diagnóstico deste país, merecía realmente as Letras Galegas, ainda que non escribira nada máis. O feito de que puxéramos a Díaz Castro recitando ese poema, que puxéramos aí, que entráramos en YouTube, en plan moderno, e empezáramos a colocar cousas, e que puxéramos despois unha canción que musicaban os alumnos e as alumnas do IES Díaz Castro de Guitiriz, un instituto que leva o nome do poeta e que realmente o leva como un orgullo impresionante, porque eu creo que eles, moito antes de que se empezara a falar do Día das Letras Galegas para Díaz Castro, eles xa estaban traballando para Díaz Castro.
saían ao mercado o día da feira, saían á feira xustamente a recitalo e a cantalo. Se tendes ocasión entrade e buscade Ies Díaz Castro e veredes o que fan eses rapaces por dar a coñecer ao seu poeta, non? Porque a xente normal, a xente do povo tamén o coñezan. E musicaron ese poema, o poema de Esa Luz, e tamén o estivemos colocando aquí xustamente para que forades escoitando. Copiamos, isto é unha copia, porque quen o fai moi ben é sempre Marcos Lorenzo, ese home que inventou o Ceo das Letras na Cidade da Cultura os sábados, alrededor de un escritor e de un tema, e empeza normalmente poñendo unha música que ten que ver con ese tema. Entón, iso é unha copia e hai que referenciar o que se copia. De todas maneiras, o que quería decir era que, justamente, ese instituto, e iso que estaba facendo é unha mostra do vou facer do ensino público, que está traballando acorde co lugar e co tempo que lles tocou vivir. Eu creo que iso sí é importante que o digamos, e eu vecho unha obligación de decirlo. E tamén do centro público de secundaria, igual que ese, chega o noso conferenciante amigo Armando Requeixo. El desenvolveu, como decía Salvador, labores docentes na Universidade de Santiago e acaba de presentar a súa tese sobre Díaz Castro. Por lo tanto, é o home que máis sabe de Díaz Castro. Estamos acompañados do mellor especialista, do máis experto. É un home de Mondoñedo. Ali nos seus seminarios estudiara tamén o poeta homenaxeado. Eu pregúntome como se pode nacer en Mondoñedo e non traer no ADN a literatura, non? Despois de Cunqueiro, eu creo que sería absolutamente imposible de Cunqueiro, de Leiras e de todos os escritores que por ali andiveron, non? Por esa cidade que casi levita. Pois ben, Armando Requeixo é escritor, ensaísta, traductor, e sobre todo de crítico literario. Está na sección de crítica da Asociación de Escritores en Lingua Galega e tamén está na Asociación Española de Críticos Literarios. Exerce como crítico en diferentes medios, na revista de Tempos Novos e na prensa do Grupo Editorial Prensa Ibérica, por lo tanto as súas críticas aparecen no Faro de Vigo, en Opinión, e tamén do Grupo La Capital, por lo tanto aparecen os seus comentarios en Ideal Gallego, Diario de Ferrol, Diario de Arousa, Diario de Cantiños, e colabora tamén con Galicia Confidencial e con Praza Pública. Pero, sobre todo, é un home dos tempos que corren e dende febreiro de 2011 mantén un blog que se chama Criticalia, justamente, donde fai as súas críticas literarias. É un blog que toda a xente que estamos interesados na literatura galega o seguimos, porque é unha referencia a ter en conta. Ten múltiples publicacións sobre escritores, diferentes escritores, sobre Díaz Jácome, un home de Santiago, sobre Ángel Fole, sobre escritores miñonienses, etc. Múltiples edicións de obras de Luis Seoane, Díaz Jácome tamén, Celso Emilio Ferreiro, Álvarez de las Casas e sobre todo Díaz Castro. De Díaz Castro ten publicado poesía galega completa e tamén catafón de traducións e outros poemas. Ten realizado antoloxías como a Antoloxía Narrativa Galega, contos de escritoras galegas e ten feito traducións. E ademais a mí me gustaría sinalar que é un home que recibiu polo seu traballo numerosos premios. Entre eles está o Premio Xerais á Cooperación Editorial no ano 2004, o Premio Ángel Fole, xa de outro tipo, pero despois premios como crítico, por exemplo, o Premio Rede Libros ao crítico literario máis destacado, tanto no ano 2011 como no 2012. Sabedes que a rede do libro, esta rede que se chama Rede Libros, a rede do libro galego, saca todos os anos unha serie de premios en canto a narrativa, poesía, teatro, os diferentes xéneros, pero tamén saca como a crítico literario. E tamén saca o blog máis destacado. O seu blog, Criticalia, ten o premio a Rede Libros ao blog máis destacado tamén nos anos 2011 e 2012. Tamén ten o premio Fervenzas Literarias, que é outra páxina que tamén hai que ter en conta cando falamos de literatura galega, pois tamén ten o premio Fervenzas Literarias ao mellor crítico literario do 2012. Pero claro está, Armando está aquí por 10 casos, e del nos vai a falar. Así que benvido e moitas gracias por acompañar. Ben, boa tarde a todas e a todos. Vir aquí é un verdadeiro galano para min, porque eu viría, aínda que
fose con 50 de febre, que non pode estar hoxe, estaría morto físicamente, non? Pero con 41 viría nada máis que por estar con Pilar e con Salvador de presentadores, non? Iso é un luxo asiático que eu creo que poucos conferenciantes poden permitirse. Entón, o primeiro agradecemento para eles. Para Pilar, porque é unha amiga que coñezo a Llanos, ainda que ela está, en vez de ainda é unha moza, non chegou ni siquiera a idade adulta, pero sí que nos coñecemos desde bebés, casi. Ademais, coñecémonos, curiosamente, non en Galicia, en Portugal, que esos son os exotismos que ten a veces a vida. E desde aquí mantemos unha amizade entrañable que nos fai coincidir e sumar esforzos en moitas aventuras literarias de diverso xorno. Con Salvador úneme unha amizade admirativa porque probablemente dos primeiros libros que eu lía cando era estudante de bacharelato estaban algúns dos títulos de Salvador nos que eu bebía e aprendía a soñar nas letras e a pensar que me dera un día escribir algo, xa non en poesía porque eu para eso non teño talento, pero en outro xénero que fora a metade do que un verso de Salvador, non? Entón, moi agradecido polas palabras cariñosas que me prestastes, coas que me presentastes, non? Isto especialmente en débeda con Pilar tamén porque recordou unha cousa que era única que, bueno, todo ese currículo que tan xenerosa e oceánicamente dixeron tanto Salvador como Pilar son cousas de amigos, non lle tomen esa mal. Eu, sobre todo, o único título do que presumo, ese sí que presumo deso, e apuntaches neso, eso xa me enche, vou me cheo para casa de que son indonesias. Non teño ata un pasaporte en indonés. Os de Mondoñedo somos así, somos como os vascos, nacemos en Verdaga, non? Fixemos aí atrás, na Asociación de Amigos da Cidade de Mondoñedo, un pasaporte. Pois así, lúdica, non? E teño pasaporte en indonés. E vou vos contar outra cosa, a soltar ferro, agora falo dices. Hoxe, pola mañá, fui á policía. Tranquilos, non matei ninguna bella, porque ter sido e tal, e todas as mozas non hai problema. Pero non foi por eso. Foi porque se lles ocorreu cambiar, hai 2 meses renovei o carné de identidade. Bueno, eu di, por suposto, que os compañeros e compañeras da noble profesión da policía, pois, sabían facer o traballo competentemente, e constan que o fan, pero, como son humanos, ás veces despistas. Ben, fixeron a renovación do carné, aquí paz e despois gloria, eu marchei para casa, pero este outro día fui buscar ese famoso título de doutor, o que ti aludes, bueno, certificación, e resulta que na certificación, porque ti vos piden despois, ponía Mondoñedo-Foz. Hombre, vamos a ver. Eu non teño nada contra os de Foz. Somos da mesma tribu, distinto clan. Non hai problema, levámonos moi ben. Ademais, prestamos as praias, no verán. Hai todavía un. Pero Mondoñedo-Foz, vamos a ver, son nosos, porque son da Villa Provincia. Pero ben, quero dicir, non temos nada contra os de Foz, por o contrario, é feliz, tal, pero claro, fixenlle ver a compañera do SC, de terceiro ciclo, mira, aquí creo que hai un pequenuelo. E aparece Mondoñedo-Foz, home, case millor despois o título este que ten que Juan Carlos aí asignar e tal. Poñedo ben, digo eu, porque senón hai que pedir outro, despois é un cacao. Bueno, pero foron ao DNI e dixeron, mira, efectivamente, equivocáronse na policía. Bueno, pois agora, para que vexades hasta que punto lle quero Mondoñedo, fui pedir, hoxe pola mañá, 9:15, cita ali, para volver a facer un DNI novo. E a señorita David, moi amable, gran persona, dixome, sí, pero non podo cambiar, levaba o DNI vello, ese que nos pique. Pero mira, que isto é un error, e tal, sí, non é error, damos a razón, pero Madrid non nos lo acepta. Hai que traer unha partida nacional. Así que, por eso digo, fíxate se quero Mondoñedo que vou ir pedir a partida para cambiarle, porque non paso por menos de que poña Mondoñedo, ainda que sexamos os últimos moicanos que estamos desmorecendo e quedamos poucos e rabudos, pero vai sonar. Bueno, con Mondoñedo tamén tiña que ver este personaxe do que se fala. Bueno, en principio,
Cando Pilar me pediu cariñosamente que propuxera un título, eu creo que puxen Xosé María de Castro Rimos de Luz, como te recordabas. Finalmente pensei que se adaptaba mellor, que quería contaros hoxe este outro alternativo. En todo caso son complementarios, podría ter sido outro perfectamente, non? Este que vedes aí, Xosé María de Castro, unha viaxe circular, porque a vida deste particular Ulises, buscando esa Penélope Galicia que cantaba, a vida deste Ulises é unha vida tamén dende Ítaca ata Ítaca. A súa Ítaca, neste caso, é Guiteriz, efectivamente, non? E por aí imos comezar, non? Bueno, antes de meterme no relato, advirto-vos que vou procurar ser o máis divulgativo posible. Eu entendo que hoxe hai na sala persoas que saben tanto Díaz Castro ou que se cadra máis incluso que a mí, empezando por Salvador, continuando a Pilar, seguindo por o compañero Eloxo, o compañero Posas, o Cochón, bueno, Manuel Quintais, que verdade que non vos conta a todos, pois se conta a todos non acabamos. Así que les sabrán disculparme que collo unha vía intermedia, porque tamén dou posto que no Ateneo, que é unha casa grande, farturenta, pois haberá profesionais de outras disciplinas que non teñen por que estar tan postos como estes compañeros insignes que estamos aquí con nós. Bueno, Xosé María de Castro, non sei se se aprecia por aí, vou intentar ampliar, aunque non teño aquí un rato, e isto vai ser complicado. A ver se consigo. Xosé María de Castro naceu nesa casa que tedes aí, en Guiteriz. Non que hoxe chamamos Guiteriz, porque en realidad Díaz Castro, isto parece que é un artoleme, non naceu en Guiteriz, diréis vos, entonces que fixamos aquí todo o ano. Naceu en Traspada, que é como se chamaba o Concello ata 45. Pero ben, Guiteriz, a todos os efectos, é onde naceu ele, concretamente nun lugarexo pequeno, de apenas 3 casas, que se chamaba Vilariño, Vilariño dos Cregos. Tiña sentido que se chamase dos Cregos, porque en 3 casas chegou a haber algún tempo ata 9 curas, porque había unha concentración extraordinaria que non se dá para infortunio do noso camiño actualmente, non? Senón non había tanto problema coas parroquias, pero nese tempo había moitas vocacións. Vilariño dos Cregos, porque ademais mesmo a tradición era tan importante que nese lugar, que é un lugarexo, ni siquiera a parroquia, porque a parroquia é os Vilares de Parga, de Trasparga, que era, xa digo, a zona do Concello poderosa cando naceu Díaz Castro. Nese lugarillo dos Vilares hai, incluso, para 3 casas, unha capela do ano 1792. O sea, era unha potencia, esta xente. Bueno, iso ten que ver con Díaz Castro, veredes agora por qué. Bueno, naceu nesa casiña que tedes aí, na parroquia esta dos Vilares, e naceu exactamente agora hai 100 anos. Se vivise Díaz Castro, sería centenario. Non vive ele, pero vive, o outro día descubriron os compañeros do Diario de Ferrol, un condiscípulo de aulas que é centenario, que foi un compañeiro dele, non recordaba xa moito, estaba así, xa pasara a puberdade, o señor, pero lembraba alguna cousa, como que Díaz Castro xa villaba moito nos tempos do seminario, que era un gran estudante, etc. Pero ben, esta vivida tamén, algún compañeiro que vive, como digo, tería agora 100 anos, non? Naceu, bueno, o 19 de febreiro, como vedes aí, de 1914. Por iso este 19 de febreiro, en Guiteriz houve unha grande homenaxe, na que participou da Academia, a Asociación de Escritores en Galega, o Club de Galicia, o Corpo Concello de Guiteriz, a Xunta de Galicia, etc. E, por iso, tamén neste ano tivemos unha especie de Día das Letras Galegas dúplice, o sábado, este sábado, e máis un par de meses antes, o cal estivo moi ben porque tamén, digamos, de algún modo, vivificou a celebración e estendeu no tempo e non a concentrou tanto nunha data como en outras ocasións, non? Bueno, tedes aí unha foto de parte da súa familia. Díaz Castro naceu nun núcleo familiar que tiña, a ver se son capaz, xa digo, de ir ampliando estas fotos, que tiña, entre outros, eses personaxes. Este que tedes aquí é o pai, esta que tedes aquí é a nai, é unha foto de cando Díaz Castro xa era medio, claro. Esta é unha tía solteira que vivía con eles. Este é un irmán de Díaz Castro, esta é outra irmán, e esta é a súa muller. Como ainda non existían selfies, que estaba facendo foto de Díaz Castro, por eso non sai aí. Ben, Díaz Castro, que naceu aí no ano 14, foi un rapaz que dende moi novo brillou.
como un talento natural. Pero iso foi posible tamén dende moi cediño porque, digamos que xogou nunha boa canteira, era canteirano do Barça, do Madrid, algo así, por iso digo como futbolista literario rápido, non? A casa de Díaz Castro era a casa labrega, pero non dos labregos daqueles. Era labregos, tiñan gando e todo isto, pero o pai de Díaz Castro era escribán do concello, que sería algo así como secretario de hoxe, non? Entón, bueno, tiña unha certa acomodación, un certo prestixio dentro da parroquia, e sobre todo, esa profesión certa ilustrada, non? Tamén xogou, digamos, para avantaxar a Díaz Castro, porque Díaz Castro tiña na súa casa, cando era cativo, unha pequena biblioteca que tiña seu pai, que non tiña calquera maneira de aldea, e incluso seu pai estaba suscrito a periódicos. Nas parroquias da redonda de Santiago, seguramente, aínda hoxe, a maioría dos paisanos non están suscritos a periódicos, ou sí, non sei. Seguramente estarán suscritos os netos, baixarán as edicións, descargarán por suscripción nos smartphone, pero seguro que a papel non, non? Díaz Castro, sí, tivo acceso á lectura nesa pequena biblioteca de seu pai dos xornais ande de moi novinho. Eso fixolle que pronto destacase neses eidos, neses ámbitos, o da lectura, da escritura, o recitado, a creación de pequenos versos e incluso o dibuixo que se lle daba moi ben, non? Bueno, aí tenes unha foto de época. Estes dos adultos que hai aos lados son profesores. Cando dices profesores, Pilar, dicen os alumnos, que vestidos moi antigos, pasados somos dinosaurios. Eu digolles, pensade que houve outros tempos onde era peor. Claro, sei. E despois estes que hai por aquí son familiares, tía, tal. Sobre todo me interesa este individuo que está aquí. Este individuo que vedes aquí, con estas toquiñas, é Díaz Castro de pequeno. Porque Díaz Castro foi un pequeno de Zocas, é de Pucha. E a moita honra. E podese ser gran poeta. Gran poeta grego, gran poeta universal, sendo neno de Zocas, non? Bueno, aí tenía máis ou menos, pois, uns 11-12 anos. Díaz Castro, además, naceu nunha familia que, como os decía, tiña un certo pasar acomodado e, ademais, era unha familia que demostraba tamén sensibilidade artística, non? Ata onde sabemos, ou ata onde eu sei, polo menos, non hai ninguén na familia de Díaz Castro que se dedicase á escrita, máis que a él. Non sabemos se fará alguna xeración posterior, xará. Pero sí que tiña un tío que se chamaba Eustaquio de Castro, ademais é o seu padriño, que era un mestre noutra arte, na nobre arte da Pedra. Por iso teñen dito algúns, por exemplo, Alfonso Marco Torrado, e concordo con iso, que Díaz Castro labraba os versos como os seus antepasados a pedra. Este Eustaquio de Castro era un virtuoso do traballo en pedra, do labrado de pedra, e, bueno, hai moitas pezas por toda a zona norlucense que fixo este home, e teño vos aí unhas, bueno, non é a mellor o motivo máis alegre, pero, bueno, apreciase ben o virtuosismo que tiña, non? Facer esas cabeiras en pedra non é nada sinxelo. Esas cabeiras están a entrada do cemiterio das Reixas, dentro dos Vilares, que é a parroquia natal de Díaz Castro. Hai moitos cruceiros e outras obras prías por aí que fixo este Eustaquio de Castro. Por lo tanto, dentro da súa familia e do que era o contexto del cando era pequeno, había xente que tamén chamaba pola súa vea artista. Díaz Castro naceu, como os digo, nesa familia peculiar que tiña pai e nai na casa, unha tía que o chamo solteira, e Banco Torrado chama celibata, se o chama Banco Torrado que cura, pois é que se podrá dicir, e eu prefiro dicir solteira, unha tía moi especial, unha tía que era unha especie de santa na aldea. Isto tamén influe na espiritualidade do seu conto de Díaz Castro, nesa fina sensibilidade trascendente que aparece nos seus versos, porque desde pequeno viviu rodeado dese mundo. Esta tía, que quedou solteira, que era irmá do pai de Díaz Castro, cando había, ahora chamámoslle Salvador cicloxénesis explosivo, bueno, cando había unha tronada severa de toda a vida, unha treboada boa, íamos paisanos á casa de Díaz Castro falar con esta tía para que intercedera ante o Altísimo e erguese por eles, frear a tronada. Así que imaginados que era unha especie de medium mística, así que non é extraño que Díaz Castro tivera a flor de pel esa cousa da conexión coa trascendencia, etc. Aí estamos 4 irmáns.
Este que vedes aquí, o irmán maior, se chamaba Antonio, que foi o que primeiro marchou, porque tivo un accidente e morreu emigrado aos Estados nos Altos Fornos. Esta era a única moza que había, a súa irmá María. Este era o seu irmán máis novo, que se chamaba Serafín. E este outro daqui era el, Díaz Castro, cando tiña aproximadamente 19, 20 anos. Bueno, ese é unha foto de como era Guitiriz, unha foto postal, hai 100 anos. Non é que hoxe Guitiriz sexa precisamente Vigo ou A Coruña, pero ben, algo máis grande. Ainda así segue sendo un concello eminentemente rural, inserido nunha paisaxe natural moi característica que é as extremas da Terra Chá, e ese mundo ao que primeiro abriu os ollos Díaz Castro e que alumou sempre o seu sentir, aparece inevitablemente reflectido nos seus versos. Se tivese nacido en Rianxo, seguramente cantaba má, como Manuel Antonio. Nacer nese sitio non foi casual para él, e, aínda que non é un poeta, como a outros, que teña moitas localizacións toponímicas, sí que toda a idiosincrasia propia dos versos de Díaz Castro está informando dese mundo do eido rural e da cerna de Galicia, porque Guitiriz, máis ou menos, é o último concello da provincia de Lugo, xa lindando con a Coruña, está nunha especie de centro, de primeira área nuclear da Galicia, da cerna de Galicia. Bueno, Díaz Castro, como vos decía, desde pequeniño brillou con moito talento, xa como escolar. Era o típico neno que gañaba todos os concursos na escola, que cando había unha inauguración dunha ponte nova mundial levaban ali os profesores para que soltaran discurso, que facíamos poemiñas dedicados a virxe do lugar, que cantaba a fazaña de un dos Franco, Ramón, do Plus Ultra, etc. Ben, o pai rapidamente se deu conta que dos 4 fillos que tiña, aquel era un fenómeno, e que era unha pena non tirar proveito da situación. E tendo en conta que eles vivían no Vilariño dos Cregos, dixo, este a miña, este pequeno, que vaya ao seminario. Esa era a ilusión do pai, non? O pai quería un fillo cura a poder ser. Sobre todo tendo en conta que ademais era un rapazolo que de cando en vez pillaba un gripazo, co cal non estaba operativo para o que importaba nas aldeas, que era o comando sachador. Como él non lle daba moi ben a iso, porque non tiña moita forza, era un neno dunha saúde medianeira, bueno, pois pensou o seu pai que no seminario había de dar moito máis disto. E mandou a ir ao seminario de Mondoñedo, que, como ben sabedes, durante moito tempo foi unha especie de Universidade do Norte de Galicia. Estaba a Universidade de Santiago e estaba o seminario de Mondoñedo. Tamén había outros seminarios, evidentemente. Pero o seminario de Mondoñedo ten unha tradición humanística e literaria que eu creo que eso non dades un disgusto, non o discutades, pero eu creo que é indiscutible. Vale, desde Nicomedes Pastor Díaz hasta Manuel Díaz Pulpeiro, Antonio Galera, Xosé Vicente Vera, Quirino Mariño, bueno, e unha recua que xa non dicimos, porque senón acaba a sesión e non falamos de outra cousa. Iso para ele foi fundamental, porque no seminario de Mondoñedo é onde ten dito moitas veces que en realidade naceu el conscientemente como poeta, non? Pensade que no seminario de Mondoñedo temos, afortunadamente, non só unha das mellores bibliotecas do norte de Galicia, senón unha das mellores bibliotecas de toda a comunidade autónoma e de España. Ali hai unha biblioteca moi nutrida de incunables, libros únicos dos séculos XVI, XVII, XIX. Hai pouco o goberno puxo de acordo con a universidade e tal, porque están cunha, aquí non sei se hai unha gran exposición sobre o Fío dos Santos Álvares, un dos exemplares únicos que non había ningún sitio do mundo, está aí en Mondoñedo, pedindo no prestado a biblioteca do seminario. Claro, para un rapaz que con 12, 13 años vía despertar a súa vocación literaria, atopar este paradiso no que poder ler a prazer grandes obras, bueno, foi evidentemente toda unha fortuna. Ademais, no seminario tamén atopou Díaz Castro interlocutores fundamentais. Entre eles este personaxe que tedes aí, nunha foto xa de adulto, que foi un amigo fraterno del de por vida, non? É Aquilino Iglesias Bariño. Aquilino Iglesias Bariño era 5 anos máis maior que Díaz Castro, que nacera no ano 9, Díaz Castro no ano 14,
Por lo tanto, cando Díaz Castro chegou con 15 aniños, no ano 1929, ao seminario, xa Aquilino era sénior ali. Por lo tanto, era de segundo de vaca, diríamos hoxe, para os nosos mozos, se tedes rapaces, os sobrinhos, o tal que están niso, cando o outro ainda estaba en primeiro ou segundo da ESO. E, por lo tanto, inevitablemente, foi como unha especie de irmán maior. A mí gustame dicir que tiñan ese trato fraternal. Non comparto, polo menos na extensión do conxunto da obra de Díaz Castro, eso que algúns insinuaron de que Díaz Castro era un seguidor de Aquilino. Creo que hai coincidencias en paralelo, sobre todo na primeira etapa de Díaz Castro, pero estou convencido de que Díaz Castro de Ningos é outro tipo de poeta que moi puntualmente podría ter algún tipo de achega a Aquilino, pero que non, que evidentemente son autores distintos, ainda que se querían moito como amigos, e se trataban como irmáns, e efectivamente tiveron uns inicios, un camiñar primeiro, pois moi paralelo. De feito, os primeiros textos que comeza a escribir con ánimo de dar a luz Díaz Castro son textos que moitas veces están, digamos, aconsellados ou que cruzadamente leron Díaz Castro e máis Aquilino. Aquilino, que era un poquinho máis maior que él, pois, cando ia mandar un poema a un periódico ou unha revista, decía a Díaz Castro: oye, vou mandar para tal sitio un poema, como non te animas se mandamos un cada un e tal? E, efectivamente, aí foi decisivo Aquilino para que empezase na súa faceta de poeta público Díaz Castro, non? Eso sí que é certo. Bueno, tedes aí unha foto de Díaz Castro co traxe oficial da selección seminarista. Bonete, traxe, tal, non? Perfectamente recoñecible. A idade debe ser os 17 anos ou así, non? Bueno, é importantísima esta etapa de Díaz Castro. Aí é onde está a súa formación base. Mondoñedo foi fundamental para ele. Por eso se di, pero por razón, que hai unha parte do Díaz Castro, poeta que coñecemos, que é autor da escola do seminario de Mondoñedo. Porque é verdade que ese poeta Díaz Castro, que agora o seminario comezou a publicar nese tempo, na primeira etapa de produción, pois é un autor que camiña en paralelo ao Antonio Noriega Varela de Doermo, ou ao Crecente Vega de Codeseira, ou a Aquilino Iglesias Mariño de Principio de Señardá, etc. Entón, é verdade que o seminario de Mondoñedo foi fundamental. E non só o seminario de Mondoñedo, todo o ambiente cultural que se vivía en Mondoñedo. Porque en Mondoñedo fomos importantes, agora somos o que somos, pero había un ambiente cultural interesante. E, a parte do seminario, que era un pouco de saber, de cultura, había outros lugares onde tamén a arte brillaba, non? Por exemplo, esa famosa barbería do Pallarego, que era un tonsurador de barbas, filántropo, que reunía a xentes tan interesantes como un rapaciños que se chamaba Francisco Fernández de Riego, que se chamaba Álvaro Cunqueiro, que se chamaba Xosé Díaz Jácome, etc. Con eles cruzou Díaz Castro, porque era moi amigo de Díaz Jácome, e incluso Díaz Jácome, como os seminaristas non lle deixaban ir a certos falatorios, servía de correo e levaba cartas dun grupo para outro, porque os familiares de Díaz Jácome traballaban no Pazo Bispal, entón había interconexión, non? Pero Díaz Castro criouse nese ambiente, non? Con proximidade con Cunqueiro, con Del Riego, evidentemente con Aquilino, etc. Aí está o xermolo, do que despois foi o Díaz Castro xa adulto escritor. E aí é onde empeza a ser el públicamente tamén poeta. Moitas veces dixe, ou tendes a pensar, simplificando un pouco, é normal, non podemos todos estar metidos no fondo de todos os autores da historia da literatura galega, dá a impresión de que Díaz Castro apareceu con Ningos como se fose unha especie de fungo, e que ata o ano 1961 este hombre non fixo nada, e de repente aparece ese monumento literario. Non, hai unha prehistoria de Ningos. Hai uns pasos previos onde o poeta foi perfilando e mellorando a súa técnica ata chegar a esa xena, ese diamante que é Ningos, que no ano 1961, que vos recordo que publicou con 47 anos, que non era un neno. Empezou aí, empezou nos tempos do seminario. Xa hai un Díaz Castro poeta dos tempos da República. Tedes aí, bueno, as primeiras publicacións dele. Curiosamente, a primeira ni siquiera apareceu en Galicia, apareceu nunha revista que se publica en Lérida. Pensade que é un rapaz seminarista, moi novín, de 17 anos. Esta revista Lluvia de Rosas, en maio de 31, publicou o seu primeiro poema. Curiosamente, esta revista ainda se fai hoxe.
E como vedes aí dos carmelitas, penso que debe estar posto por aí en algún lado, non? Bueno, e o poema, claro, non podía ser de outro modo, tendo en conta que era un seminarista, mirade onde a mandou, era así, a Santa Teresa de Jesús. Logo se desapegou deso e pasou outra fase, ben, pero neste momento era así. Entre elas, por exemplo, a esta xa ao mesmo tempo, nese mesmo ano, manda xa os seus primeiros poemas xa en galego a El Progreso Villarves, que era unha cabeceira importante, onde tamén ten colaborado Aquilino, Chableda e outros poetas da zona, e que hoxe, bueno, tristemente desapareceu. Vedes aí un exemplar dela, ademais, con o seu nome, o lugar onde era, etc. Aí é onde aparecen os primeiros poemas en galego de Díaz Castro. Materiais que hoxe están recollidos na poesía galega completa do outro. Estando en Literiz, ademais, é onde el, digamos, fai o primeiro pulso como escritor, vale? Porque tamén se dixo Pilar, non mentiu, pero Pilar, claro, non vai botar todo o rollo que estou botando eu, entón se la resumiu, fixo ben. Dice sempre de Díaz Castro que é autor dun único libro. Autor dun único libro publicado en vida, vale? En realidad Díaz Castro escribiu máis. Díaz Castro escribiu desde que tiña 12 ou 13 años ata días antes de morrer. Escribiu durante 60 anos. Outra cousa que publicase. Díaz Castro non foi un home dado digamos, a fama ou estrellato público. Era un home moi discreto, incluso tímido, e por iso moitas veces escribía para sí, aínda que non o dese coñecer. Estando no seminario, precisamente, escribe os primeiros poemarios como tal poemarios, non? Ese é o primeiro que tedes aí, o manuscrito, Follas Verdes, Cantares e Romances, que é do ano 1934, e o segundo, que é do ano despois, Follas ao Aire, de 1935. Eses libros, que son os libros con ben texto, pensade que Nicos ten 32 poemas, Follas Verdes ten 75 e Follas ao Aire creo que 54, é bastante obra, non? Eses libros tamén están recollidos hoxe na poesía galega completa. Por lo tanto, Díaz Castro foi poeta do tempo da República xa, e poeta con libro, ou se queredes con caderno poético, con poemario. Outra cosa é que o des a coñecer, e claro, se non o dá a coñecer, é un poeta para ele, eso sí que é certo. Bueno, Díaz Castro, unha vez que acabou a fase do seminario, que foi fundamental na súa formación, porque aí, como os digo, empezou a ser poeta público, a publicar en revistas e xornais, e sobre todo tamén empezou a formarse en idiomas, que foi outra das súas grandes paixóns de vida, porque nós celebramos o Día das Letras Galegas, os académicos tiveron a ver distinguido, supoño que sobre todo pola súa faceta de poeta en galego, pero el era un traductor moi importante, non? Que xa empezou a empaparse dos idiomas no seminario. Cando Díaz Castro deixa o seminario, sabe, además de castelán galego, evidentemente, perfectamente latín e grego, como un seminarista destacado, deses que sacaba sempre meritísimos, hebreu, evidentemente, e tamén francés, bastante ben inglés e incluso algo de alemán, xa sendo seminarista. Bueno, cruzase a guerra polo medio, como lle pasou a moitos autores e autores galegos, e ten que ir ao servicio militar. Puxemos aí unha foto rixeira de Díaz Castro, porque tampouco era cuestión de poñernos nos amoucados ou tristes, non? Ainda que a guerra foi moi dura para Díaz Castro, vale? Botou 8 ou 10 días na fronte de batalla, en Asturias, ali descubriu o horror e decatouse de que aquel mundo inxenuo, inocente, casi rusoniano que ele vivía como seminarista non era tal, e que o ser humano é capaz das maiores grandezas, pero tamén das máis viles miserias, non? Ve o horror, a morte, a destrucción, o acabamento, e iso cambiou, non? Afortunadamente, intercederon por el, e despois xa digo de 8 ou 10 días na primeira liña, na fronte de batalla, pasou a un posto máis cómodo e case toda a guerra civil estivo no hospital militar en Pontevedra, onde fixo labores de enfermeiro, de paleoleiro, non? Pero non todo foi malo na guerra civil para Díaz Castro. A guerra civil tamén lle trouxe algunha cousa boa, non? Por exemplo, esta muller que tedes aquí. Esta muller que tedes aquí, xa nunha foto duns anos despois, chamábase, María Teresa Zubizarreta Bengoechea. Acordádevos de 8 apelidos vascos. María Teresa Zubizarreta Bengoechea. Esta muller, que era? Esta muller era unha vasca que traballaba de telefonista, cable para arriba ou para baixo, e que foi unha desas tantas rapazas ás que se lles pediu e que
aceptaron de bo grado animar aos soldados enviándoles cartas a soldados anónimos, bueno, intentando convencelos de que a guerra acabaría pronto, de que o seu labor era importante, de que éramos valentes, de que debían ter ánimo, etc. Era unha madriña de guerra. Con esta rapaza, con outros tamén, pero con esta rapaza carteábase Díaz Castro durante a Guerra Civil. Houve un momento en que o cartearse causou unha simpatía especial e de cartas máis ou menos tópicas pasaron a outro tipo de cartas. Ese o xérmolo da relación xa máis duradoira que despois da Guerra Civil se establecería porque esta María Teresa Zubizarreta Bengochea acabou sendo a súa muller dos anos. Ou seja que se coñeceron vía postal durante a Guerra Civil e ata que acabou a guerra Díaz Castro non foi coñecela ao País Vasco e non casou con ela ata 1954, despois veredes fotos aí, así que o noivado tomou o seu tempo. Bueno, como vedes, era guapísima. Dixo o fillo maior de Díaz Castro na homenaxe que se lle fixo no día do centenario unha frase co que eu tamén teño que coincidir, independentemente de que admire moito a Díaz Castro. Unha cousa é o poeta e outra cousa é a persoa biolóxica. Decía este fillo maior de Díaz Castro que deberíamos os galegos e as galegas estar contentos porque a él ainda hoxe lle gustaba entender como un galego baixiño, feo, puido namorar unha vasca alta e guapa como María Teresa, Marité, para os familiares. Bueno, e Díaz Castro, como vos dixen, independentemente de que só publicase un libro como tal, libro en vida, escribiu sempre, incluso nas peores condicións. Aí tenes un poema titulado No combate, que é un poema, neste caso está aí o manuscrito, escrito durante a Guerra Civil, en galego. Ele seguiu escribindo sempre. Bueno, un poema que trata, claro, de cuestións que teñen que ver co conflito, non? E co terrible que un conflito así é para separar as familias e demais, non? Bueno, despois da Guerra Civil, Díaz Castro, unha vez que o licencia en novembro do 39, volve ao Vilariño e queda nunha situación de stand-by, non sabe moi ben que vai facer da súa vida. Antes da Guerra Civil, no seminario Mondoñedo estudaban os bachareles daqueles, non? Daquela, 3 anos de filosofía e humanidade, perdón, de humanidades, 3 anos de filosofía e estudou 2 anos de teoloxía. Deixou, claro, o curso que teria que facer, se non se cruzase a guerra polo medio, sería terceiro de teoloxía. Cando volve ao Vilariño a finais do 39, seu pai, que estaba convencido de que aquel neno tiña que ser bueno, aquel rapaz xa tiña que ser un cura, dille, tes que volver po seminario, tes que acabar o que empezaches. O rapaz xa non o ve claro, pero por non desgustar ao pai, bueno, pois acepta volver ao seminario e volve ao seminario e comeza o curso 39-40 no seminario. Pero segundo vai pasando o primeiro trimestre, el aquilo non lle cozo o corpo e en xaneiro di, eu aquí non quero máis. Pensade que estaba Marité na cabeza. Bueno, e marcha para casa. Marcha para casa con grande desgusto de seu pai, que lle negou a fala durante meses. Eso aquí, que tamén era moi claro, iso non lo aceptaron. Eu teño cartas familiares, esas non se publican porque tampouco tal, pero teño algunha carta familiar onde o pai del, se chamaba Isidro, falando con algún outro primo de outro lugar, e cando este lle pregunta que tal a tua familia? Cartas dos anos xa 50 e tantos, non? Que tal a tua familia? Como están os teus fillos? Bueno, pois, aquela prosa que les ten. Saberás que a miña filla tal, saberás que o meu fillo maior morreu tal, saberás que o meu fillo José decidiu abandonar o seminario a pesar dos meus consellos e agora está de traductor en Madrid tal. Nunca dixeriu o pai, ata que morreu. Tolerou ao final da súa vida, porque non lle quedaba outro. Pero levou a Jesús. Nesa situación tan tensa, estando na casa, con seu pai que non me falaba, súa tía que tampouco, súa nai que terciaba como podía, etc. A Díaz Castro aquel tempo fixoselle insufrible. E que no acudiu foi un amigo fraternal dos tempos do seminario, Aquilino Iglesias Averino. Aquilino Iglesias Averino, no ano 40, xa era director do Colexio Real 13 de Vilarocía, ese colexio tan prestigioso que seguro coñecedes, porque tedes algún familiar coñecido que estudou ali, que era o equivalente a La Salle, Peleteiro, humanistas tal, de aquí hoxe, non? Ele era ali director e, vendo o que lle pasaba, porque se carteaban, dille,
vente para aquí, que necesitamos profesores, e tis unha fichaxe, es un mes. Porque, claro, Díaz Castro ali, fixo un favor, entre comillas, a Quilino, pero tamén se fixo un favor a si mesmo, porque Díaz Castro foi ali dar a parte de religión, esas cousas que se daban, latín, grego, como os dixen, francés, inglés, alemán, que non había tantos que pudieran dar naquele tempo, non? E ali marchou, bueno, tedes aí unha foto no ano 1940, se o Vila García daquele tempo, e botou 7 anos de profesor, ata 1947. E estando en Vila García, Díaz Castro coincidiu con xente moi curiosa. Tedes aí o que sería a planiña esta, o profesorado daquela, dirigido por Aquilino de Sabariño, onde había algúns outros galegos mesmo represaliados, o caso de Celestino Noia e algún outro personaxe, e onde había ademais xente moi curiosa. Bueno, este era o centro por fora, non era un centro moi chamativo no que era o edificio, pero era un gran centro en canto ao ensino, e aquí hai unha foto do profesorado daquela, do León XIII, este Aquilino e este Díaz Castro. E este personaxe que hai aquí, que ten fascinado a teu compañeiro de academia, Xesús Alonso Montero, é Charles Leshner. Charles Leshner. Quen era Charles Leshner? Charles Leshner era un enxeñeiro de minas que andaba por Vila García porque rexentaba unha mina, que, por certo, vendeu xusto antes do estorrido da Segunda Guerra Mundial, fixo mal, porque era unha mina de golfa, se non tiña ese feito rico. Andaba por ali e era fillo de un individuo que se chamaba Friedrich Leshner, que era alemán, pero que tivera que marchar a Londres e ali formar parte da Internacional e crear o grupo marxista de Londres porque era íntimo de Karl Marx, do filósofo. E era correligionario estreito dele, un dos do núcleo duro do grupo marxista londinense. Este era fillo dele. E por iso se chama Charles Leshner, porque o apadriñou, simbólicamente, Karl Marx. Leva o nome do filósofo, non? Bueno, evidentemente, con eses antecedentes, este home falaba perfectamente inglés, porque era nacer en Londres, e alemán, porque seu pai era alemán, e na casa tamén se falaba, non? Este individuo debelle moito indirectamente a filosofía galega, porque dáballes clase, diríamos hoxe, de iniciación a Aquilino de Sabariño e de perfeccionamento a Díaz Castro, de inglés e de alemán. Bueno, para que vexades o ambiente curioso que vivían ali este profesorado, non? Estando en Vila García, Díaz Castro segue escribindo. Nunca deixou de facelo. Outra cosa que publicase. Neste tempo, sí que se animou a enviar a certas cabeceiras textos seus. Aparecen poemas seus nestes anos, por exemplo, en La Noche, no antecedente de El Correo Gallego, que podades, seguro, os máis veteranos de aquí. Sonata Gallega, Cartel, revistas galegas tamén moi coñecidas. La Estafeta Literaria, unha das grandes revistas de Madrid do seu tempo. A revista Pregón, que tedes aí, que era unha revista que se facía en Pamplona, que dirixía un amigo seu dos tempos do seminario, Xosé Díaz Jácome. Aí tamén hai poemas de Díaz Castro, como sai, por exemplo, un hai texto de Díaz Castro en El Pensamiento Navarro. Bueno, está aquela frase célebre de que pensamiento en Navarro é un oxímoro que non pode ser, pero os galegos non temos esos regalos, por lo tanto, non temos ese presuizo. Pero, bueno, El Pensamiento Navarro, do que era xefe de redacción Díaz Jácome, aparecen textos de Díaz Castro, tamén nese tempo, como se aparecen de Risco, como se aparecen de Cunqueiro, porque lo pedía Díaz Jácome, que era amigo deles, non? En el que estaba lá en Pamplona, non deixe ser exótico, Risco, Cunqueiro, Díaz Castro colaborando cunha revista, cun xornal de Pamplona, non? Díaz Castro sempre escribiu, incluso na inmediata posguerra, e, por suposto, antes de Ninos, non? E aí tedes o primeiro recoñecemento público que ten como poeta Díaz Castro. El, como vos acabo de contar, mandaba poemas a revistas e xornais, pero nunca se animara a enviar un texto a un concurso de poesía. Despois de moito insistirle, sobre todo a Aquilino de Sabariño, que era moi amigo del, e vía que era unha pena que el non aproveitase o seu talento, despois de moito insistirle, accedeu a mandar un par de poemiñas a un concurso de poesía que se facía en Betanzos, que eran os Xogos Florais. Mandou ese par de poemas, un en castelán e outro en galego, porque había modalidade de castelán e modalidade de galego. Era tan mal poeta que gañou os dous, o de castelán e o de galego. O de castelán, con esa peza que tedes aí, con ese poema longo que tedes aí, El Cántico da Ciudad, e o de galego con este outro, Nascida dun soño. Eses poemas que foron premiados en agosto de 1946
nos Xogos Forais de Betanzos, publicou no seu, bueno, apareceron na prensa e demais, pero autoeditounos como tríptico, como folleto, como opúsculo, como queráis decir, el, en xaneiro do 47, na librería Imprenta Celta de Vilagarcía, a famosa librería Imprenta Celta. Por iso tampouco xisto cando decimos que o único texto, a única obra que publicou Díaz Castro en Nimbos, non, porque xa publicara en 1947 Nascido do Soño, que tamén é unha obra exenta. É un poema, máis curto, máis breve tal, pero está publicado ali. Por certo, uns veciños antes que Aquilino publicase con Manos Verdes, tamén con Severino Lazán, porque eran amigos, porque andaban todos por Vilagarcía e tomaban as chiquitas e organizaban o mundillo cultural vilagarciano naquele tempo. Bueno, despois dese, ou en paralelo a esa vida que Díaz Castro levou en Vilagarcía como docente, como profesor do León XIII, e como poeta, enviando textos como vistes a La Noche e outros lugares, e gañando concursos de poesía, en paralelo a iso Díaz Castro seguiu coa súa outra grande paixón, que era o mundo das linguas. Díaz Castro amaba a palabra en toda a súa extensión, como poeta, pero tamén como coñecedor de outros idiomas, non? E como non lle chegaba con saber castelán, galego, latín, grego, hebreo, francés, inglés e alemán, seguiu estudando máis idiomas, vale? E no curso 46-47 decide deixar o León XIII e preparar unhas oposicións a que a traductor e presenta as oposicións de traductor e gaña as oposicións con número 2, seguramente o número 1, o número 2 de toda España, seguramente o número 1 non ha pasado unhas outras veces, sería mucho fallo, ele sacou o número 2 e claro, vai ter que ir traballar ao sitio donde naquela estaba a administración do Estado, que é a Madrid, vale? E marcha lá a Madrid, que é unha foto de Madrid ese tempo, a traballar como traductor en 1948, vale? Estando en Madrid, xa, Díaz Castro segue vinculado a Galicia e a súa cultura. Porque Díaz Castro, isto teno declarado en moitas entrevistas en algún escrito, Díaz Castro viviu en Madrid xa desde o ano 48 durante moitos anos. Pero ele dicía sempre que estaba físicamente en Madrid, pero que o corazón seu estaba en Galicia. E que todas as súas ansias era Galicia, e o galego, e a lingua galega, e o que aquí había, e o que aquí quedaba. Entón, foi, de algún modo, que diría Arcadio, un transterrado, un emigrante, bueno, que o levou o traballo e a vida para lá, pero que de corazón sempre estivo aquí. E iso é ben visible no modo en que actuou, en como quixo pasar a historia da literatura galega, como un poeta galego, non? E como non desconectou nunca da nosa realidade, estando en Madrid, colaborou con plataformas literarias galegas, entre elas, por exemplo, a famosa revista Alba que facía en Vigo Ramón González Alegre. Hai unha revista Alba en 1949 e onde aparece ese poema que tedes aí, que coñecedes todas e todos os gaseros, que despois aparece en Nimbos en 1961, pero onde se publicou primeiro foi en Alba en 1949, vale? E unha vez que aparece este poema e outros en Alba, rapidamente a inteligencia galeguista daquel tempo, disto podría falar máis Salvador, decártase de que hai un poeta extraordinario do que pouco sabían, ou non moito se sabía ata ese tempo, e que é unha pena non integralo na corrente maior da cultura literaria galega dese momento. Entón, Paco de Riego entra en contacto con Xosé María Díaz Castro para solicitarlle que lle envíe uns cantos textos que incluir na famosa Escolma de Poesía Catros Contemporáneos que se publicou en 1955. Fixados, esta é a ficha de introducción que asinou Ramón González Alegre, aí está o triángulo, Alba, Ramón González Alegre, Díaz Castro publicando aí, Francisco Fernández Riego, autor da antoloxía, non? E a través desa antoloxía é cando todas as outras escritores galegos, supoño que o que lle pasou ao Salvador, despois contarlo el se quere, descobren a Díaz Castro. Vía Alba, vía antoloxía de Riego. En todo caso, a partir dese momento é cando comeza a lenda Díaz Castro. É dicir, ese poeta increíble que está en Madrid, perdido no seu limbo, pero que escribe como os anxos. E claro, a Escolma de Riego ten comentarios, ten recensións, etc. aplaudindo ese esforzo que fixera Paco de Riego. Pero
que é o que chama máis a atención dentro da antoloxía? Precisamente a obra de Díaz Castro. Pensade que na antoloxía de Don Paco todos os autores que había tiñan xa libros publicados, menos Díaz Castro, que foi unha novidade increíble para os poetas daquel tempo. Tanto gustou que a xente de Galaxia viuse obrigada a solicitarlle a Díaz Castro un libro. Era un clamor. Este home ten que facer un libro de poesía en galego, non pode andar espallado pola prensa e que teñamos que andar buscando en revistas textos del paralelo. E Díaz Castro e Ramón Piñeiro, aconsellados por Ricardo Carballo Calero, anda por aí Lidia Fontoira, unha das súas discípulas, e Don Ricardo, que era o lector crítico do grupo, aconsella a Paco de Riego e máis a Ramón Piñeiro que escriban a Díaz Castro e soliciten un libro. E comeza un cariñoso pero tenaz asedio a Díaz Castro para que poña por xunto un feixiño de poemas cos que facer un libro. Votaron desde o ano 56 ata o 61, 5 anos, escribindo cartas case semanales. Por eso se María, por favor, envíenos os libros, el sempre lles contestaba dicindo, imposible, o meu traballo de traductor ten absorbido, non podo, tal vez no verán, gustolles ferro e fariño. Finalmente conseguiron, pero pensade que Nimbos son 32 poemas, dos cales 14 xa estaban publicados en Alba, na Antoloxía del Río, etc. Se fixe un esforzo meridiano. Pero hai que dicir, para ser justos con Díaz Castro, que ainda que son só 32 poemas, son 32 poemas sustantivos. Son 32 grandes poemas. Di Alonso Montero, neso estou de acordo, que se houvese que facer algunha antoloxía de Nimbos que ten 32 poemas, necesariamente esa escolma tiña que ter 32 poemas, porque non hai modo de dicir de ningún deles que sobra, ou é menor, ou non mantén o nivel do conxunto. Díaz Castro non só era un gran poeta, era un gran lector crítico, e sabía autoescolmarse moi ben. Bueno, aí tedes a cuberta do que foi a primeira edición de Nimbos, que é unha cuberta moi moderna. Isto poderíamos publicar un libro así. De feito, a Universidade de Santiago acaba de sacar un libro coordinado por Xosé Manuel Salgado e Carmen Blanco, no que colaboramos outros estudosos, que ten esta mesma cuberta, só que un xogo dunha foto de Díaz Castro no centro. É un libro que diseñou Xoán Ledo e que se adianta ao seu tempo moito. Se pensades en como eran as cubertas dos libros de Galaxia de aí medio século, coas paisaniñas, cos planos na cabeza e tal e cual, veredes que avallentaron mal. Non é o caso de Nimbos, que era un libro moi moderno e intemporal, tanto na poesía como incluso no continente que o recollía. En canto aparece Nimbos, bueno, o aplauso foi xeral. Tedes aí unha recensión do Otero Pedrallo, pero bueno, non só é que Otero Pedrallo falase ben de Nimbos, falado ben Otero Pedrallo, Vicente Risco, Ángel Fole, Ricardo Carballo Calero, Ramón Luis, Xosé María Velázquez, todos se puxeron de acordo en que aquel era un libro extraordinario, que era un libro que había de pasar a historia de literatura galega e que habíamos de falar del décadas e décadas. E tiñan razón, porque hoxe estamos aquí e eu estou pegando a barra con este asunto. Así que tiveron unha intuición finísima, non? Bueno, pero dicíamos eu que aínda que a Academia seguramente puxo foco sobre este poeta como tal poeta en galego, Díaz Castro tamén tiña outras vertentes que eu quero reivindicar neste ano neste ano Díaz Castro, porque ano é todo o ano, non só é o 17 de maio, como esta facía na súa de traductor. Díaz Castro foi un dos traductores máis importantes da Galicia do seu tempo e da España do seu tempo. Era moi completo, era moi versátil. Díaz Castro era capaz de traducir desde textos técnicos dos organismos onde traballou, porque primeiro traballou no Ministerio da Gobernación, despois traballou a partir do ano 52 no Instituto de Cultura Hispánica e a partir do ano 1966 no CSIC. Era capaz de traducir cuestións técnicas deses centros. Traballou nun lugar que se chamaba Centro del Frío, Instituto del Frío, despois Centro del Frío. Pois el fixo, por exemplo, un dicionario internacional del frío septilingüe, de 7 linguas. Entonces aí traducía cousas como glosarios, como refrigeración, crionización, tal, e era a vez capaz de traducir novelas e a vez poemarios e a vez bestsellers, libros como El médico en casa, ou, bueno, era moi versátil como traductor, tanto técnico como literario, e a él debemos obras fundamentais. Os grandes premios Nobel nórdicos que se traduciron ao castelán nos anos 50
na editorial Aguilar, que era como algo así como hoxe sería Planeta, a gran editorial daquele tempo, Jensen, Pontoppidan, Heidesheim, etc., traduciunos desde o danés e desde o sueco original. Porque Díaz Castro, recordemos, coñecía o castelán, o galego, o latino, o grego, o hebreo, o francés, o inglés, o alemán, pero tamén o neerlandés, o sueco, o danés, o finés, o ucraíno, o ruso, o italiano, o portugués, o catalán, casado con a vasca. Entonces, estamos falando de un Messi dos idiomas. Claro, e figurádevos, ademais, a maioría destas linguas, a práctica totalidade de modo autodidacta, porque está desfrutando de estudado. Compraba métodos, gramáticas, pedía libros fora de España. Cando era estudante no seminario, que eran nosas cartas, están aí os originais, estaba suscrito ao Daily Telegraph. Un rapaz de 18 anos suscrito ao Daily Telegraph en Galicia, lendo en inglés, seminarista. Pedía os libros a Garnier, a Francia, a París, para ler as meditacións poéticas de Lamartine en francés original, non? Bueno, era verdadeiramente asombroso o dominio que tiña de idiomas este home. Pensade hoxe a facilidade que temos para aprender idiomas, que os podemos descargar online, que temos métodos 50.000, que hai profesores, institutos de idiomas, escola de idiomas, todo. É o que nos custa a veces aprender idiomas. Figurados este home, nos anos 40, 50, con este dominio. Era un portento da natureza, non? Tedes aí incluso, bueno, pues algunhas das obras del, das que traduciu neste caso, non? Aquí tedes un premio Nobel, traducido por el para Aguilar, e aquí tedes, por exemplo, unha foto, non é a súa foto máis bonita, pero, bueno, para que vexades, é un carné dos últimos anos, que incluso foi profesional diso, como vos dixen, non? A Asociación Profesional Española de Traductores e Intérpretes, non? Bueno, porque Díaz Castro, ademais, xa vos digo, traducía de todo, incluso as cousas que vos chamarían a atención saber agora. Por exemplo, a primeira vez que se traduciu en España unha obra de Ian Fleming, en concreto, Al servicio secreto de su majestad, traduciu a Díaz Castro. A igual non nos soa moito por de Ian Fleming, porque agora xa a xente non se acorda deses nomes, pero se vos digo que é a primeira novela da serie James Bond 007, así se nos entendemos todos. Bueno, pois iso que nos traducía era Díaz Castro, que traducía premios Nobel e ao 007, non? Fixadevos que pluralidade. Bueno, a vida de Díaz Castro segue. É un gran traductor, é un gran poeta, pero a vida avanza, non? E aí tedes unhas fotos de boda, para que vexades que efectivamente era guapa, cando casaron en 1954, as fotos de familia, etc. E isto parece que non ten que ver con o que vos estou contando, pero ten que ver moito, porque estou seguro que alguén despois, se non quedades desviados, me ha de facer alguna pregunta como puido ser que Díaz Castro desde 1961 que publicou Nimbos, que foi unha obra extraordinaria, non volvese a publicar nada, ningún poema galego ata 1983? Bueno, entre outras cousas porque tivo familia e tivo circunstancias, non? Aí tedes a familia, non? Bueno, cando eran pequenos. Este Díaz Castro, esta son miña María Teresa, e estes son os 3 fillos, en fotos de pequenos. Os 3 fillos, Salvador pude coñeceros, e Marcelo e outras persoas que están aquí, porque estiveron o sábado en Itriz. Recordade, 8 apellidos vascos. María Teresa, Felizarreta, Bengoche. Este que hai aquí, que estaba ali outro día, máis medrado, é Chemari. Esta que hai aquí, que é a filla mediana, é Maite. E este que está aquí, que é o filho máis novo, un home, é Íñigo. Chemari, Maite, Íñigo. Teño un neto que tamén estaba en Itriz o sábado, que se chama Aitor. 8 apellidos. Non vos digo que empezou na crianza dos filhos, xa o vedes. Bueno, nos anos 70, Xosé María del Castro recibe unha das máximas honras que pode ter un escritor en vida, non me deixarán mentir persoas que estén aquí, e é que é declarado, nomeano, membro correspondente da Real Academia Galega, e tedes o oficio original no que tivo, vamos, que comunicaban tal distinción. Nomearon un membro correspondente porque daquela Academia tiña unha norma que non podía ser membro numerario unha persoa que non vivía na Coruña ou arredores. Este home vivía en Madrid, o cariño que lle podían facer, o reconhecimento que lle podían facer, necesariamente era facelo correspondente porque non podría vir a reunións desde Madrid, pois de modo asiduo, etc. Fixadevos, aí está a xente que
elevou a proposta Ricardo Carballo Calero, Domingo García Sabel e Ramón Piñeiro López, non? E aquí hai unha carta, isto vai gustar a Lidia, de don Ricardo Carballo Calero, pois felicitando, unha carta inédita, felicitando por o nomeamento como académico. Fixadvos se este home vivía na súa particular nave nodriza, desconectado non de Galicia sentimentalmente nin da súa literatura, pero sí, digamos, do circuito literario e do circuito cultural e, digamos, público, que o oficio non sabía o secretario de Academia, que era Francisco Vales Villamarín, non sabía onde yo tiña que mandar, non tiña o enderezo. E tivo que darlo a Ramón Piñeiro para que lo fixese chegar. Pero se vivía este home pois no seu limbo particular, non? Bueno, nos anos 80 Xosé María Díaz Castro por fin consegue o que tanto tempo desexou. El marchara para Madrid en 1948, a vida precipitárase porque o traballo absorbía, tivo seus fillos, tivo que crialos ali, foi un bo pai, estudou os tres, dixeron outro día os fillos, pero bueno, estivo na vida de calquera cidadán, pero el o que ansiaba era volver a Galicia. Tedes aí unha foto del nos anos 80. Cando puido facer por fin? Cando se xubilou. Os fillos estaban medrados, xa estaban estudados, e en 1973 el xubílase e di: agora non teño ninguna excusa para non marchar, para non regresar a vías circular, para non regresar a miña Ítaca, que é Galicia, e concretamente Guitiriz. E os anos 80 dixeron varias persoas estes días, foron, eu concordo, foron probablemente uns dos anos máis felices da súa vida. Por qué? Bueno, porque Xosé María Díaz Castro a estas alturas era un clásico en vida, todos o recoñecían así, todos admiraban o seu magisterio, e tivo alegrías como ver reeditada a súa poesía, porque Nimbos publicouse no 61, pero non se reeditou ata esa edición que tedes aí de 1972. Era un gran poeta, pero un poeta para exquisitos, para xente que estaba na llaga literaria, vale? Bueno, pasa igual cos poetas de hoxe, con algúns narradores, non pasa con Michael Crichton ou con Falcones ou tal, a maioría dos narradores. Bueno, reeditouse no ano 82 nunha edición da Editora Nacional con prólogo de Ricardo Carballo Calero, esa é unha edición bilingüe, galego-castelán. Reeditouse no ano 89, novamente en Galaxia, unha edición que supervisou o poeta Luis González Tosar, e aparte de reeditarse a súa obra, nestes anos Díaz Castro volve a recuperar o pulso de poeta público en galego, que era algo que non facía desde o ano 61, e que fixo nos anos 80 grazas a que estaba en Galicia, e que os seus amigos o pedían, lle demandaban, e dicían: vamos a ver, Xosé María, mándanos unha poemiña para a revista tal. E onde publica os poemas nos anos 80 Xosé María? Nas revistas dos amigos, porque lle insiste. Tedes aí unha cuberta da revista Xermolos, que fan a Asociación Xermolos de Guitiriz, capitaneada por Alfonso Blanco, incansable Díaz Castriano, a quen tanto debemos. Ou tedes, por exemplo, aí a revista Dorna, que daquela levaba Luis González Tosar, que tamén recuperou textos del, ou unha revista modesta, pero interesante, como esta revista Vencer, que facían os alumnos do seminario de Mondoñedo, que diréis: vos, va, unha revista escolar, sí, pero unha revista escolar que publicou inéditos de Cunqueiro, inéditos de Felipe Severino, de Vicente Vega, de Díaz Castro, o sea, escolar sí, pero matón. Ben, estes anos 80 foron estupendos para Díaz Castro, sobre todo, porque se reencontrou con vellos amigos e coñeceu outros novos. Aí tedes a Xosé María Díaz Castro con Manuel María. Este foi o día en que se coñeceron. Era o ano 84. Xosé María Díaz Castro accedeu, despois de moito insistir de Alfonso Blanco Torrado, a dar un recital en Guitiriz. Que saibamos, Díaz Castro, fixadevos como era de reservado, non lle gustaba nada a feira social e tal, só deu tres recitais na súa vida. Este foi un deles, no ano 84. Alfonso afeoulle, un pouco para presionalo, que non, vamos a ver, Xosé María, non te oíron recitar nin sequera os teus vecinos. E iso, un día, en Guitiriz, bueno, accedeu a dar un pequeno recital, e Manuel María, que estaba moi forte con Saleta, leu en progreso o poeta Xosé María Díaz Castro dar un recital tal. Inmediatamente colleron de coche e presentaronse en Guitiriz sen dicir nada. Alfonso, que listo como un gallo, aproveitou a ocasión e dixolle a Manuel María, que non contaba con iso, presenta o ti.
E ese foi o coñecemento de dous amigos que despois foron fraternos ata que o primeiro deles desapareceu. Fixadevos que é o auténtico Manuel María, porque isto distinto. Ainda outro día recordaba a letra iso o sábado, non? Bueno, e aí tedes outros amigos cos que estivo, bueno, son unha escolma de fotos, non? Aquí está Alfonso, bueno, están os dos Alfonso, porque ese Alfonso é a metade dese o mazo que tedes aquí. Este é o poeta Claudio Rodríguez Fer, grande amigo tamén seu, a ensayista e escritora Carmen Blanco, o poeta e Antón Santamarín, que era poeta tamén de Guitiriz, non? E tedes incluso aquí outra foto, con outro seu amigo, esta é unha foto en Mondoñedo, con outro seu amigo dos tempos da mocidade, que é o xornalista e escritor Xosé de Jacome, en Mondoñedo, que xa demos aí que leva o xornal Mondoñedo. E aquí tedes unha foto de unha homenaxe que se fixo no ano 87, bueno, xa no ano 88, donde están, bueno, a ver, se non se me haría isto, algúns, non están todos, pero bueno, este é o Xio Nogueira, aquí está o poeta Díaz Castro, este é Victorino Pérez Prieto, Paco Martín, Bernardino Braña, que debía estar resfriado ese día, Xesús Rabe de Paredes, veciño de aquí e tal, e na mesa creo que estaba Xulio Sid, Franco Grande, non me acordo con máis. Bueno, como todo se acaba, e incluso o malo, como a miña charla tamén, en outubro do 90 o poeta fósenos. Os últimos tempos foron para el moi intensos emocionalmente, pero tamén moi duros por distintos motivos, non? Sufriu os infartos, morreu a muller en outono de 88 e todo iso acabou debilitando moito físicamente. E, bueno, en setembro do ano 90 houve que internalo, foi ao Hospital Xeral de Lugo, porque agora temos esta circunstancia de que nos atenden nos hospitais zonais, e no Hospital de Lugo morreu a madrugada dese 2 de outubro. El xa era un poeta inmenso, por todos recoñecidos como un dos grandes, entre os grandes da literatura galega do seu tempo, e mesmo alcumado cariñosamente como o patriarca das letras chaireras, non? E como un grande foi despedido, porque fixados que non levou a última morada foron outros grandes. Aí tedes o Xio Nogueira, Darío Xantabana, que outro día falou en nome da Academia, foi un dos que falou, Luis González Tosar, e do outro lado, para que fixades mellor, Xulio Sid, o gran xornalista, Paco Martín e Manuel María. Unha foto de enterro que estaba cheo, evidentemente, como outros, como Miguel Ángel, Fernán Bello, etc. Bueno, seguramente calquera de nós estaría feliz con que alguén a metade de importante que eses que o acompañaron nos acompañara tamén nun día así, non? E como xa vos sei moito da vosa paciencia, nada máis, se queres facer unha pregunta, pois aquí estamos. Graciñas. E agora sabedes que temos un recital, un pequeno recital poético que nos van a facer Lucrecia Carril e Sonia Matos do Teatro de Ikea. Diante unha muller, 12 feitura, un fillo criado, única victoria. Tras ver fragas cubando, paus, loucura, e mozas como rosas. Longa historia. Ei, faruco da rolda, dame lume. Tenme ainda da luz que entre nós arde. Oh, non tento máis que pedra e fume, e en toda cousa se meteu a tarde. Nesa tarde cargada de lorbadas, veo o silencio. Xa tras ver as fragas perdidas como ovellas a zuar, tras ver o fillo, a casa e a muller. Morreu. Os bois volveron a pacer e traloraron as pegas a brincar. Vísperas. Polos días do Carmio a festa chega ao río, unha música ardente ven no aire como un río de recordos, foguetes lonxanos caen no río. Este é o Porto Muiño, todo en lapas, o río. O río está deitado
como un boi remoendo, e o tempo non sei que anda rente del remexendo. As vaguas do ameneiro caen pola noite abaixo e fan ceios pequenos de estrelas alo embaixo. Nas puntiñas dos pés a festa chega ao río e a nesia se larmeira a beiriña do río. Despois volvese tola, brinca o río berrando e pérdese nos vindios e as esteiras beilando. E acéndese nos vidros da aldea chea de anos e ergue a meigas pálpebras de animás e cristianos. Chora o ameneiro en soños, que ben se oín os muiños, e chora polo tempo perdido nos camiños. Ai, como está de vaguas de nenos feito o río, este é o Porto Muiño, todo en sombras, o río. A Virxe pasa ao mau polo lombo do río. Proveu a noite derrumbando todo, e eu, sedento dun áncora ou maría, dime a buscar teus 100 perdidos nomes para te chamar, ou nai, ou inso a miña. Esmeralda, erva pequerrechiña que con medo surrís, o sol que vai nacendo e morrendo sin ti. Por que de ser pequena de me avergonzas ti? O universo sería máis pequeno sin ti. Esta sede infinita de pureza absoluta, esta sede de justicia que nos queima, esta sede de beleza. Baixo as alas repela da preguiza e apaga do pecado en cada esquina e erviña súa folla e a ruína. Esta sede de luz, mentre o vento da morte zúa de alrededor das cousas que están no noso corazón. Cinzento sopro, carrinca os días, queima as xousas máis íntimas e bárreas como a vaca. A luz do mundo é a que arde nunha vaca. Monumento á ausencia. Luz, teño rachado, luz, e deixa a luz, e despois os galos, e despois os homes, e despois todo mal e fervendo. Naquela mañá feita para os ollos de Deus, para sempre floreceu a cuña, cantaron as labercas para sempre, e eu perdido entre os trigos ben perdido, coas espigas por riba da cabeza, no carreiro longuísimo dos adeuses. Adeus, o amigo, que non tivo tempo de me engañar, para sempre se ha perdido. Adeus a nena de ollos como a pregos, que será nena dentro de 1000 anos. Adeus as portas, xa que sempre fieles. Adeus os montes, todos orizados de estrelas de ouro vivo para sempre. Adeus as pedras, como rosas xa. Adeus as maus, quentiñas para sempre. Que quente é agora o ceo desta noite, chagado pola luz daquel vencer, que para sempre se foi e non se vai.